Imos coa información deportiva. A COVID obriga o aprazamento do encontro entre o Movistar Intervé e o Noia Portos Apostoli. Ambos conxuntos agardan concretar unha nova data nos vindeiros días. Por resolución do suiz de competición, o encontro que ia enfrontar o Movistar Interve e o Noia Portos Apostoli Futsal esta fin de semana foi aprazado a unha nova data o máis próxima no tempo que se determinará por este órgano tan pronto como se acrediten todas as circunstancias que permitan a disputa, así o aseguran desde o federativo. A causa unha vez máis é a COVID-19, que afectou ao filial interista con tres casos e con catro ao seu juvenil. Con esta noticia, os noieses non se frearán e poñen as súas miras no partido a próxima semana que os enfrontará o Menjíbar na xornada 23 Ligueira.